Na etapa máis dura do narcotráfico, Cambados converteuse nun auténtico referente na prevención e loita contra as drogas. Agora o Diario de Arousa leva ata a localidade un foro no que se vai a fondar nos fitos logrados para frear e previr o consumo de sustancias. Vai estar representada por o Concello de Cambados, vai estar o concelleiro Tino Cordal, que é o concelleiro de Sanidade, un pouco para falar do papel da administración neste sentido, que ten que ser un papel importante, un papel de plantar cara, de non agochar a cabeza. Cando o concelleiro cambadés, na xornada tamén sentará Manuel Isorna da Fundación Galega contra o Narcotráfico, que se centrará na política de prevención. A mesa complétase con outros dous poñentes máis encargados neste caso de afondar na loita contra o narcotráfico. Vai estar, por un lado, Enrique León, que foi unha persoa clave nas orixes da loita contra o narcotráfico, foi xefe do UDICO, e vai estar o actual xefe de Greco Galicia, Emilio Rodríguez, que vai falar de como está agora a situación. O foro e o posterior debate co público estarán moderados por ela, unha xornalista de dilatada experiencia do xornal Arausán. Segundo indica, o problema do narcotráfico precisa debate, tamén voces que boten luz sobre el dun xeito rigoroso. Queremos facer este foro porque fálase moito deste tema, pero fálase moito tamén dende fora, nos queremos darlle unha visión máis realista. Menos, bueno, houve esta temporada moita película, nos queremos falar da parte real e da parte, se acaso se hai que idolatrar a alguén, pois idolatrar os que loitan contra o narcotráfico e non os que se benefician e os que enriquécense a costa da vida dos demais. Unha problemática do narcotráfico que, segundo indica a moderadora de eventos, suscita aínda a día de hoxe un gran interese na sociedade arousá. Eu creo que é un tema que interesa. De feito, na nosa web, cando hai noticias sobre narcotráfico, sempre son das máis lidas. Eu creo que sí que é un tema que interesa e creo que é un tema do que se debe falar. O foro Arousa Avanza Diario celebrarase o vindeiro martes ás 8 do serán no Auditorio da Xuventude de Cambados.